En primeiro lugar, quixera lamentar o falecemento do traballador que faleceu esta madrugada nas Pontes, vítima dun accidente laboral, outro máis, desgraciadamente. En segundo lugar, quero agradecer o apoio dos grupos da oposición a esta toma en consideración desta proposición de lei. E en terceiro lugar, lamentar a posición, unha vez máis, do Partido Popular, semella que defendendo ao lobby taurino, porque realmente non se deu aquí argumento ningún para justificar o posicionamento. Señor Freire, unha vez máis, a verdade é que xogando un papel moi incómodo, entendo eu, de alguén que non cree nas touradas, viu aquí a defender non se sabe o que e a facer pois, un relatorio da situación legal ou da situación que ten agora mesmo a Lei de Protección Animal. Eu mesma na miña intervención xa fixen referencia a esa modificación que aprobamos precisamente no pasado mes de setembro e precisamente expliquei o motivo de non incluir nese momento este punto porque sabíamos o disenso que ia causar e polo tanto que non ia ser aprobado o resto de medidas que eran as medidas de prevención en materia de maltrato animal. Sabíamos ou entendíamos esa postura do Partido Popular porque como xa dixemos aquí se ten debatido en máis ocasións e temos que lamentar outra vez a dobre vara de medir cuns animais e con outros que non se acaba pois de entender. Eu lamento tamén que se traslade aquí o discurso de Timais. Cando falamos de calquer cousa, o Partido Popular trae ese discurso enlamado á Cámara que non sei porque insisten, porque acaban de ver nas eleccións que non lle dan ningún tipo de resultado, que están vostedes caindo absolutamente en picado. E se queremos falar das subvencións, tamén deberíamos preguntarnos por que a Deputación de Pontevedra sigue sin trasladar a contía total das subvencións, motivo que precisamente motivou, valga a redundancia, un expediente admitido a trámite polo valedor do povo dunha queixa de Galicia Mellor sen Touradas pola opacidade, porque non facilitan eses datos dos orzamentos públicos que se dan precisamente para o lobby taurino. E, polo tanto, non é un bo exemplo poñerse a utilizar aquí o Etimais. Pero, ademais, utilizan subterfugios para seguir justificando a tortura e o maltrato que vostedes mesmos recoñecen non está amparado na sociedade galega. Non sei por que falan vostedes de datos non contrastados. Parece que agora os datos do Ministerio de Cultura e de Educación pois son datos non contrastados. Pois, home, pois xa que para vostedes non lle parecen contrastados, tamén yo podía dicir que precisamente esa reválida e a Lei Wert non se fundamenta en ningún tipo de dato contrastado e que, polo tanto, deberían retirala inmediatamente. Eu alucino, os datos do Ministerio de Cultura xa non son datos válidos nin para o propio Partido Popular. Esa é a credibilidade que teñen tamén os seus propios ministros. E eu pregúntome aquí tamén que tipo de intereses teñen vostedes con ese lobby taurino. Porque se non hai público, vostedes o recoñecen, se todos sabemos aquí que os animais sufren, isto é unha excepción da excepción legal que non debería estar considerada. Se non hai prácticamente xente que queira ir, se os galegos e galegas non amparan esta práctica e se corresponden ou fundamentalmente se declaran antitaurinas e antitaurinos, cale o interese que vostedes teñen aquí de seguir protexendo a ese lobby taurino? Eu pregúntomo, deberían vostedes preguntarlo tamén pois aos seus alcaldes, aos seus presidentes de deputación e preguntarse entre vostedes cale o motivo para seguir justificando a tortura e o maltrato a estes animais. O mesmo sucede co tiro pombiño. É unha práctica que, ademais de ser de maltrato, está firmemente relacionada cun modelo clasista, no que uns señoritos con posibles económicos van aos entornos dun casino, dunha zona que, evidentemente, o resto das mortais non podemos ir, páganse pois, o maltrato uns animais que lle elevan ali, e iso está permitido pola lei, e todo é perfectamente compatible, segundo vos ustedes coa súa ética. Miren, o que traíamos hoxe aquí era precisamente a posibilidade dun debate, porque o que van vostedes a votar é a toma en consideración. Si vostedes hoxe, como parece ser, voltan votar non, nin tan sequera a esa toma en consideración, estarán facendo gala do seu talante antidemocrático. Eu repito, esta proposta está amparada con 260.000 sinaturas de galegos e galegos que son o povo. Pero parece que para vostedes, como dixen na miña anterior intervención, o povo non é quen máis ordea.